da crecente resistencia ao pago de foros, de arrendos, etc., por parte dos campesiños. A fundación das Irmandades da Fala, Irmandades de Amigos da Fala, apadriñadas por dúas personalidades fundamentais da historia contemporánea de Galiza, Antón e Ramón Vilar Ponte. 10 días despois, fúndase en Santiago a Irmandade da Fala desta cidade por converxencia dos vellos regionalistas compañeiros de Alfredo Brañas e, por tanto, de orientación tradicionalista, con xóvenes que se incorporan a ese nacente nacionalismo e que teñen unha afiliación ideolóxica moi diferente, é dicir, porque son demócratas e filos republicanos, non? Véndose moito no espello do que daquela se chamaban novas nacións, é dicer, novas patrias, novos estados. Pensemos en Checoslovaquia, pensemos en Polonia, en Irlanda, pensemos na ruptura do Imperio Austro-Húngaro, pensemos na aplicación da doutrina Wilson e do correspondente exercicio de autodeterminación dos povos e en todo o proceso que se inicia daquela tamén de emerxencia e uso público de linguas como o húngaro, o finés, o checo. Pero o importante é, digamos, o salto ideolóxico e problemático. Apróbase un manifesto programa que é a verdadeira acta de nacemento do nacionalismo galego. Porque a lei dice que Galicia non será considerada xa como rexión da nación española, sino como nación de seu. E en ese programa o que se propón é unha transformación radical do Estado español. Pasar dun Estado centralista a un Estado federal, casi confederal. Un completo programa de reivindicación galega, tanto do ponto de vista das institucións políticas como de medidas moi pragmáticas e moi directamente atinentes ao presente económico dos galegos. Por primeira vez, o galeguismo faise monolingüe en galego. Porque antes os regionalistas escribían a poesía en galego ou a literatura en galego, pero a prosa política, o ensaio, etc., en castelán, o que non deixaba de constituir unha contradición. A partir do nacemento das Irmandades da Fala, todo nacionalista galego ten que expresarse en galego. Seminario de Estudos Galegos ou a apropiación da Fundación da Imprensa Nós, a formación de grupos xuvenís que darán lugar despois ás propias Unión de Mocedades Galeguistas, son elementos fundamentais para a configuración do que podíamos denominar unha especie de cultura política propia. Toda esa serie de estudos que do campo, digamos, da antropoloxía, da lingüística, da historia, da propia ciencia, pois que tendo como horizonte, digamos, irrenunciable Galicia como país, como formación social, se desenvolve no seminario, digamos, está creando en grande medida pois, un fermento que
nunhas condicións de maior liberdade política como serán aos anos 30, poderá dar froitos realmente moi importantes e ao mesmo tempo serve, eu diría que tamén de elemento cohesionador de toda esa xeración intelectual. Esa desbandada organizativa que provoca a represión fai que se rompan os contactos entre algúns dirixentes e, sobre todo, fai que a Irmandade da Fala da Coruña entre máis en contacto cos republicanos da cidade que co resto do nacionalismo galego, que ve absolutamente esfarelado. En Bos Aires, cando, con Suárez Picallo, con Blanco Amor, con Campos Couceiro, con Alonso Ríos, os nacionalistas conseguen facerse en 1926-27 co control da Federación de Sociedades Galegas de Bos Aires, que naquel momento agrupaba o 40% das asociacións galegas de Bos Aires e que enviou recursos para a loita antiforal, que enviou recursos para a oposición a Dictadura de Primo de Rivera. Antes de que remate o mandato de Miguel Primo de Rivera, ten lugar na Coruña unha reunión entre a plana maior da Irmandade da Fala, encabezada por Antón Villar Ponte e por Luis Peñanovo, e Santiago Casares Quiroga e os seus. E como consecuencia desa reunión se acorde a fundación da Organización Republicana Gallega Autónoma. E iso provocou que, cando desapareceu Miguel Primo de Rivera e chegou a chamada dicta blanda, que xa abriu un pouco a man para a acción dos partidos, pois o centro de gravedade do nacionalismo galego se desprazase do norte, de Coruña, Ferrol, Santiago, ao sur. É dicir, o eixo Ourense, Pontevedra, Vigo. E estas tres agrupacións, actuando conxuntamente, levaron a cabo unha campaña de concienciación nacionalista moi importante nesas dúas provincias, de modo que, cando acabou a dicta blanda e chegou a República, estaban en condicións de dar unha batalla política. Realmente creou unha vaga de expectativas inmensas, enormes, para o conxunto da populación galega. Porque por primeira vez, entre outras cousas, se abría a posibilidade, digamos, de materializar arelas de democracia, de liberdade, longamente arrombada. Por tanto, foi un regime que, digamos, suscitou un grande interese e podemos decir que en segmentos relativamente importantes un grande entusiasmo e unhas grandes expectativas de millora en todos os aspectos incluso para segmentos moi amplos da sociedade galega, tanto, insisto, galeguistas como non galeguistas, tanto cultos como non cultos, tanto de clase alta, media como baixa. Pecharon o mitin Castelao. Eu tiña unha inclinación xa cara ao galeguismo, pero sobre todo a maneira de falar de Castelao tan sinxela, tan humana, tan, como dixo Fole cando coñeceu, tiña unha voz tépida e doce, era Fole. Para min tiña unha voz humanísima que ganaba a xente. Eu salín dali marcado como galeguista xa para a miña vida. Castelao foi unha figura clave porque tiña unha proyección social e unha admiración máxima no país precisamente polo seu labor de dibuxos en que reflectía de algún xeito a realidade social, económica e cultural do país. En todo caso, eran 4 persoas dispostas a loitar nese proceso constituinte da Segunda República por cumprir
o obxectivo fundamental do nacionalismo galego dese momento, que era a obtención dunha república federal. E, polo tanto, a constitución dun Estado galego, por primeira vez, Estado galego federado aos outros estados dentro desa república. Xurde o Partido Galeguista, que pouquiño a pouco vai ir absorbendo precisamente eses sectores que nun primeiro momento participaran na formación da Orga e que, a medida que avanzan os primeiros meses do regime republicano, se van ir sentindo cada vez máis decepcionados da peripecia política e da evolución desa forza. Todos os grupos, os moi numerosos grupos nacionalistas que rexurdiran ou naceran ex novo nese tránsito 1930-1931, converxeron nese proceso de reunificación prácticamente sin excepción alguna. Eu pertenecín, ao chegar a Santiago de Compostela, ao grupo galeguista que entonces existía, e cheguei a ser secretario dese grupo, do que era presidente Ángel Casal, editor de Nós, pero ao ir o grupo á Asamblea de Pontevedra, naturalmente incorporeime como os demais militantes á disciplina do novo partido. A aparición do Partido Galeguista é realmente un punto de inflexión na historia do nacionalismo galego. O Partido Galeguista herda e asume a tradición democrática das Irmandades da Fala, de maneira que ten un funcionamento interno profundamente democrático. Había moderados hasta nacionalistas radicales, había homes de dereita hasta xentes de esquerda, de maneira que chegouse a un punto de consenso en Pontevedra, onde se incidiron representacións de toda Galicia, e ali constituíuse o Partido Galeguista con unha declaración de principios que foi o norte que a guiou mentras permaneceu en vixencia. Tamén se conserva das Irmandades a ética da non profesionalidade na política. Aí cada quen tiña a súa profesión e roubándolle tempo ao lecer, ao soño, etc., facíase política. Os nacionalistas, por riba das discrepancias ideolóxicas e programáticas que pudieran ter, eran irmáns.